A Estación Fitopatolóxica do Areiro remitiu o informe solicitado polo Concello de Cambados referente ao estado no que se atopan algunhas árbores de zonas tan emblemáticas do municipio como son o Paseo da Calzada ou o Xardín de Torrado. Pois hai algunha problemática que eles preferirían estudiar concretamente, iso con bo tempo, con determinada tecnoloxía e algún tipo de camión grúa para centrarse en cada árbol en concreto. O documento reflicte a necesidade de estudar cada caso individualmente cando o tempo permita, aínda que recoñece a necesidade de talar algúns exemplares en zonas como o xardín xa citado, xa que, segundo admiten, hai moitos plantados en pouco espazo. E despois nos dan consellos concretamente en lugares onde están moi próximos, nacen descompensados esas árbores, como hai zonas aquí en Torrado de cipreses, que se aconsellaría ir eliminando, seleccionando e eliminando algúns para que queden máis separados e se fortalezan polo menos algún e non estén competindo todos con troncos moi longos, moi anchos e cunhas copas moi altas, non? A parte deso, os técnicos non apreciaron un só problema, senón que sinalan que existen ramas secas que necesitan ser cortadas, entre outros. En non facer podas en horizontal, non? Para que a auga da chuvia simplemente resbale, utilizar biseles, eliminar zonas secas das árbores, que é xustamente onde atacan fungos e onde atacan insectos xilófagos, insectos que perforan a madeira, que eliminar a restos, ali en moitas ocasións coitas árbores deixas o tocón ou deixas as raíces e entonces nos pasa como aquel que realmente está todo infectado de fungos que polo subsolo acaban pasando a outras árbores, non? Dende o Concello sinalan que avaliarán as árbores en canto o tempo permita. Deste xeito, Cambados poderá saber se hai exemplares que se atopan en malas condicións que supoñan algún problema para a cidadanía.